E dito isto, eu creo que compre darlle os parabéns a todas, cando digo todas as mulleres galegas pola lección de dignidade que deron hoxe. Nós creemos que foi unha xornada histórica na loita pola igualdade real entre homens e mulleres, unha xornada, como decía antes, de reivindicación de dereitos. E as mulleres foron capaces de poñer no debate social a desigualdade e as súas reivindicacións. E é unha lástima que non todos sexamos conscientes da importancia da loita das mulleres. E é unha lástima que o Partido Popular de Moraña, pois, obvia unha xornada de folga e nos convoca un pleno xusto hoxe, data do 8 de marzo, demostrando a pasividade e a pouca intención de facer algo por cambiar as cousas. E como decía antes, señores do Partido Popular, as mulleres están fartas de minutos de silencio, de paripés, de postureos, de flores, de plantas, de bombóns. As mulleres están na loita para conseguir a igualdade e reclamar dereitos. E creo que hoxe o Partido Popular, con todo estas semanas de que si folga, si non a folga, creo que hoxe, despois de todas as mulleres que saíron á rúa e fixeron folga, creo que lles vai quedar claro que van ter que adoptar medidas e atender e deixarse de postureos e de facer celebracións inútiles, senón adoptar medidas concretas. Para iso están os gobernos e adoptar medidas en favor da igualdade entre homens e mulleres. Mais nada. Mas espera, se não vais, sai de casa e vem comigo para a rua, vem. Que essa vida que tens, por mais vidas que tu ganhes, é